Aínda que en Galicia sega a predominar o enterro tradicional, cada vez son máis os que prefiren incinerar. Ante este cambio de tendencia, hai que adaptarse aos novos tempos. Visitamos o único cemiterio de cinzas en Campolongo. En pó somos, en pó nos converteremos. Hoxe, no termómetro. 12:34 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois sí, efectivamente, seguro que moitos de vostedes están aproveitando estes días para ir ao Campo Santo, para limpar eses nichos. Estamos ás portas do 1 de novembro. E Bernardo, hai unha cousa que é obxectiva, que está cambiando o xeito no que queremos irnos ao máis alá, non? Sí, hai tan só unha década, o 10% dos funerais remataban no crematorio, pero hoxe esa cifra xa supera o 40% e segue medrando ano tras ano. Consolídase como unha opción máis práctica e accesible. O aumento vai ligado tamén á apertura de novos crematorios en vilas máis pequenas, o que facilita o acceso a estes servizos en ter que desplazarse a cidades máis grandes. Tamén influe o factor económico. Mentres un enterro convencional pode superar con facilidade os 3.000 ou 4.000 euros, unha incineración adoita situarse entre os 1.000 e os 2.000 euros, dependendo da empresa e dos servizos contratados. Ademais, os columbarios, que son os espazos para guardar as urnas das cinzas, resultan moito máis baratos ca un panteón ou ca un nicho de toda a vida. Quen elixe incinerar destaca a comodidade, o menor custo e a flexibilidade para decidir o destino desas cinzas. Con todo, hai quen ve inconvenientes como non ter un lugar físico de visita tradicional e hai quen considera que rompe cos costumes relixiosos ou coa idea máis clásica do loito, isto de queimarse. En definitiva, Galicia semella que está a vivir unha transformación cultural no xeito de entender a morte e na rúa. Percíbese tamén este cambio de tendencia. Yo, incineración de toda la vida. Incineración. Eso teño claro, clarísimo. Tradicional. Sou un partidario da incineración. Prefiro enterrar. Na miña casa todos prefieren incineración, pero eu non o teño decidido, non sei por qué. Dame medo que me metan alí e que me queimen, pero tamén me dá medo que me metan alí e que me coman os bichos, entón non sei. Eu creo que ten as súas ventaxas. Para non ocupar sitio, fácil. Menos trámites, máis rápido. Porque prefiero eso que o outro, que é o de sempre, o de toda a vida. El autobús, misa e enterro. Es máis cerca ao defunto. Ten un panteón, además, hai que usarlo. Pero bueno, eu no meu caso teño que decidirme e dicirlo, porque claro, non vai a ser que morre antes que a eles. Saben que cambian os gustos, por iso fíxense ben nesta imaxe, porque é de momento o único lugar así en interior que temos en toda Galicia. Tópase aí en Pontevedra. E Belén, estás co párroco de Campolongo, con don Casimiro, bueno, que nos vai explicar como é, pois, ese, eu dicía antes, pois, para entendernos, un cemiterio de cinzas, non? Neses lugares, lóculos, creo que se chama, é onde os familiares pois depositan as cinzas dos difuntos, non? Pois sí, Rocío, efectivamente, estou aquí con don Casimiro, que é aquí o párroco da Igrexa de Campolongo, en Pontevedra. Don Casimiro, vostede foi un pouco artífice que fixo pois este columbario, que fixo real. Como foi? Por que se decidiu a poñelo en marcha? Ben, pois nós temos un consello parroquial, un consello de asuntos económicos, tuvemos unha temporada de obras na Igrexa, entón, xa que estábamos en obras, surdiu esta idea. Nos víamos que unha parte moi importante de xente que se enterraba na parroquia, que facía o funeral na parroquia, se iban a incinerar despois. E non tiñamos unha resposta para esa xente que quere ter un sitio para as cinzas dos seus seres queridos, non? Entón, pois nada, fomos pensando, miramos en moitos sitios por España, e chegamos a isto. Vemos aquí as nosas costas que está ese columbario. O columbario é o conxunto, pero cantos lóculos hai que hai en cada lóculo e cantos tedes ocupados agora mesmo? Nós temos 108 lóculos. Están reservados en este momento xa 67, o sea, de familias que xa, digamos que colleron o seu. En total, hai 21, 22 que xa están ocupadas con algunhas cenizas, algunhas de unha, unhas de dúas, depende un pouco, porque houve familias que xa tiñan cenizas noutros lados e os traxeron para aquí. Están 21 a 22, me parece. Entón, eso mesmo, está tendo moi boa acollida entre os fiéis? Sí, a verdade é que a xente lle gustou moito, lle gusta moito a idea de estar en un sitio sagrado, unha iglesia moi... Bueno, pois aquí
A ventaxa que ten isto é que ti entras na igrexa e non o ves, non te estorba para as celebracións, non impide, en realidad o sitio central da iglesia é o altar e o sagrario, entón ti cando entras non o ves, e sin embargo está aquí dentro, nun lugar bastante bon, bastante bonito, iluminado, entón a xente lle gusta moito isto. E ademais tamén estades ahora planeando, e non ten que ver con este tema, pero unhas misas online e unhas conferencias. Sí, si nos queremos poñer, estamos en trato con unha empresa para poñer unhas cámaras e facer que todas as actividades da parroquia, as actividades que se fan na igrexa se podan ver online. As misas, aínda que, bueno, pois eso quizá o que menos nos interesa, que non queremos entrar en competencia con Manolo Blanco, pero sí que, por exemplo, conferencias, charlas, meditacións, outros actos, nos interesa que se podan difundir así. Moi ben, moitísimas gracias. Pois aí quedan as declaracións de don Casimiro, párroco de aquí, de Campolongo. Pois sí que cambiou a igrexa, grazas Belén, misas por streaming que nos estaba explicando aí don Casimiro. Claro, é que é moi curioso esta nova tendencia, porque claro, María, é que pros católicos, claro, que non se poden ter as cinzas na casa, nin espallalas, nin repartilas, teñen que estar nun lugar sagrado, entón ten sentido que haxa estas cousas, non? Totalmente, ademais pareceme moi ben porque agora que hai dificultade incluso por adquirir o que son as tumbas de toda a vida, os nichos tradicionais de forma permanente, é unha forma de acceder a un recurso no que sabes onde está o teu familiar, a túa persoa querida, onde podes ir rezar, e é moito máis práctico porque está no centro da cidade, nunha parroquia máis próximo ao teu día a día, non? E que é moito máis sinxelo en ocasións e necesita de menos espazo, porque isto tamén é unha cousa a ter en conta, non? O explicas tamén que dá gañas de morrer, casi. É que escoitando a don Casimiro, ben iluminado, tranquilo, que falamos de marinador ou Bueno, pero parece, hombre, para o descanso eterno hai que ter un certo nivel e comodidade, porque claro, toda a eternidade estamos falando. Na miña aldea dícese moito eso de, bueno, tengo un castaño preto, non dalle a sombra, en fin. A ver, é curioso, pero o que di María pode, en termos prácticos, en dúbida, porque o espazo, Alejandro, é agora mesmo o gran problema en todos os campos santos, pero unha cousiña, de prezo, imos a pornos aquí no mundo máis pragmático, tampouco hai tanta diferencia cun nicho, en fin, que vayas a abonar cantante sonante, porque estes lóculos poden estar en algúns sitios de España ata 6.000 euros ou ata 2.500. Baratos non son, Non son baratos, é que de feito non creo que hai moita diferencia cun nicho tradicional. Non, por iso. Dende o punto de vista, de logo, da fe católica, por suposto, respeto absoluto a todas as tradicións, se a xente considera que é adecuado ter un sitio que rezar, incluso que é exixible con arreglo ás súas normas morais, faltaría máis, non? A mí, dende logo, chamaslle bonito non o beso, en fin, recordo un pouco hasta aquellos do gimnasio. Perdona que vos diga, pero bueno, quero decir, hai que respetar... Don Casimiro, bueno, pues enséñanos aí, mira aí con Belén, enseñándolle os lóculos, que por certo, están vendo a imaxe, Selina, que están o 60% xa reservados. Claro, é que sabes, choca moitísimo, porque pensábamos na incineración como algo para non estar en un sitio físico post-mortem e de repente cambian as... Entre que para os católicos teñen que estar nun sitio sagrado, logo que é ilegal espallar as cinzas en calquera lugar, bueno, pois nada, aí está ese lugar de momento inédito en interior en Galicia.